Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal, saúdos? Moi boas tardes. Estamos ca información nesta xornada de martes, día 16 do mes de xullo, día do Carmen, hoxe hai festa en Rodís. Falaremos deso, do calendario festivo do Concello na radio e na televisión municipal de Cerceda, pero tamén falaremos das actividades culturais e deportivas, está agora o Berto Plazo, así como os cursiños de informática, e tamén de un campamento digital para nenos que aínda ten plazas libres e será a finais deste mes para nenos de 9 a 13 anos. Por outra parte, o Goberno abriu onte a exposición pública da orden que regulará a concesión da enerxía a cambio de proxectos verdes en Cerceda e concellos limítrofes. Onte, precisamente, veu o delegado do Goberno a falar deste tema. Falaremos tamén de unha charla informativa que haberá este xoves, pasado mañán en Cerceda, a cargo do Ministerio para a Transición Ecolóxica dirixida a empresas. Lembramos que aínda quedan dúas quendas no campamento de verán, abriu de novo plazo para o programa de turismo do Inserso, se pode pasar a maquinaria agrícola, ITV de maquinaria agrícola a última semana deste mes, e falaremos do Punto Limpo e do programa de benestar en balnearios da Xunta, porque mañán é o último día para poder solicitarlos. En canto tempo, pois para mañán temos melloría en canto a menos nubosidade e máis presencia do sol. Como decíamos ao principio, hoxe, martes 16, é o día propio do Carmen e a parroquia de Rodís celebra as súas festas patronais que teñen lugar, como xa saben, ao longo de toda a xornada, así o vimos anunciando. O Carmen en Rodís comenzaba con unha misa solemne na honra Virxe do Carmen a unha. Os que nos sigan do informativo do mediodía están a tempo agora a ir á sesión Vermú. Antes da sesión Vermú e durante a sesión Vermú, o grupo de música tradicional galega San Martiño de Cerceda está amenizando a xornada. Na sesión Vermú está, en este caso, a orquesta Fuego Galicia, que se vai a encargar esta orquesta Fuego Galicia de tamén a verbena esta noite. Así que xa saben, hoxe se queren pasar un día agradable poden acudir a Rodís, o Carmen en Rodís. Está organizado polo equipo de fútbol do Rodís e da Asociación Carballo Jordo. Eso hoxe. Esta vindeira fin de semana, venres, sábado e domingo, son as festas do Carmen na parroquia de Cerceda. As súas festas grandes a partir xa deste venres 19, para o sábado 20 e domingo 21. A Comisión de Festas da parroquia de Cerceda tamén nos informan que están solicitando a colaboración dos veciños por varios puntos xa da parroquia de Cerceda, e se non, lembren que teñen un número de conta en a banca na que poden facer o seu donativo ou acudir tamén á peluquería de Bea ou con calquera dos membros da Comisión de Festas. Este venres que ven, día 19, hai misa solemne a 1 da tarde na honra Virxen de Fátima. E na sesión Vermú estará o grupo Dilema. Xa pola noite este venres hai verbena con Zona Cero e disco móvil impacto co DJ Sonic. Eso para o venres. O sábado continúan as festas na parroquia de Cerceda, o sábado 20, este sábado que ven hai misa a 1 da tarde na honra Virxen do Carmen, e na sesión Vermú estará Alborada, e na verbena volverá a estar Alborada e tamén estará París de Noia. A Orquesta París de Noia estará este sábado en Cerceda. Por último, domingo 21, este domingo que ven hai misa unha na honra ao Santísimo Sacramento, e na sesión Vermú e na verbena do domingo estará Tania Beiras. Así que unha festa para esta fin de semana tamén para todos aqueles que queren achegarse á parroquia de Cerceda. Mais adiante, a finais deste mes, temos a festa gastronómica do Cochiño. O sábado 27 de xullo está todo preparado xa para a festa gastronómica do Cochiño, que vai pola edición número 25.
O programa en sí pois, vai actuar durante todo o día o grupo de música tradicional galega San Martiño de Cerceda. Tamén estarán faíscas da Pontraga e a charanga Os Máquinas. Ás 2 da tarde hai xantar de cochiño, churrasco ou pulpo con racións a 14 euros. Tamén lembren que é unha romería, todas aquelas persoas que queiran, grupos, familias, como se fai ano a ano, poden facer a súa propia romería ali, a súa propia festa gastronómica con carpas espalladas por todo o recinto do río, do paseo fluvial, etc. Hai venta anticipada de os tickets para o churrasco, para o pulpo ou para o cochiño, hai venta anticipada e reserva de sitios. Ata o martes que ven, día 23, no Viveiro de Empresas de Cerceda, ali no Acevedo, pola mañán, de 9 da mañán a 9 da noite. Lembren, poden reservar tickets para os, en este caso, racións ou para reservar sitio. Haberá hinchables gratis para os nenos e a partir das 8 da tarde haberá actuación das orquestas Satélites e París de Noia. O resto de festas que quedan pendentes son para o mes de setembro e lembren que son en Rodís, en Queixas e en Meirama, das que falaremos a medida que se vayan achegando tamén as datas. Cambiamos de tema. Agora recordámosles que durante todo este mes, o que resta deste mes de xullo, sigue aberto o plazo para anotarse nas actividades deportivas e culturais que promove o Concello de Cerceda ao longo da próxima temporada. Lembren, entre eles, pois, por exemplo, ayudo, patinaxe, hai máis actividades como pode ser yoga, actividades tanto no xinasio municipal que hai na Avenida do Mesón como no xinasio que hai ao lado da piscina climatizada, actividades no centro cívico, actividades no edificio do Museo do Moucho, etc. Para esas actividades está aberto o plazo agora e poden anotarse na planta baixa do Concello ou por sede electrónica. Tamén hasta finais de mes está aberto o plazo para anotarse nos cursiños de informática, tanto para adultos como para nenos, e tamén para os de uso e manexo do teléfono móvil. En calquera caso, estas sí son actividades gratuitas, estas últimas que promove tamén o Concello de Cerceda. Durante todo este mes de xullo está aberto. Os cursos de informática para adultos e para nenos tamén se imparten tanto en Cerceda como na Silva. E os cursos de uso e manexo do teléfono móvil poden anotarse en varios puntos do Concello, xa que se imparten en diferentes centros sociais espallados por toda a xeografía cercedense. Poden facelo estes cursos de uso e manexo do teléfono móvil na Baixa de Cerceda, os mércores, en a Silva, na antigua escola da Silva, os venres, en Cerceda, en este caso no Centro Cívico os mércores, en Encrobas, en Pontoxo, os martes, en Meirama, na antigua escola unitaria, os mércores, en Queixas tamén na antigua escola os venres, en Rodís, tamén na antigua escola unitaria os martes, e en Xesteda, no novo local social, tamén os martes. Si queren inscribirse, anotarse para calquera deles, teñen que achegarse ao Concello presencialmente na planta baixa ou poden utilizar a sede electrónica na web municipal www.cerceda.org. Se teñen algunha dúbida, tamén poden chamar ao teléfono 981 68 60 68. Máis temas. Falámosles de un interesante campamento digital para nenos de 9 a 13 anos, que tamén é gratuito. Será dende o 29 de xullo ao 9 de agosto, do 29 de xullo ao 9 de agosto, de luns a venres, en horario de 10 da mañán a 1 da tarde, hai un campamento digital de informática no aula CEMIT de Cerceda, no Centro Cívico de Cerceda. As inscripcións están abertas, son limitadas, quedan algunha plaza aínda e se alguén quere pode facelo. Teñen que facelo no Centro Cívico, ali no aula CEMIT polas mañáns de 8:30 a 2, ou se queren por teléfono ou WhatsApp no 644 52 99 90. É unha actividade gratuita, pero as plazas son limitadas.
Máis temas. O Goberno abriu a exposición pública a orden que regulará a concesión de enerxía a cambio de proxectos verdes en Cerceda e tamén nos concellos limítrofes. O Ministerio de Transición Ecolóxica somete dende onte ata o próximo 5 de agosto a exposición pública a orden que regulará a concesión de dereitos de acceso á rede eléctrica, a proxectos de renovables e almacenamento nos concellos que integran o Convenio de Transición Xusta polo peche da central térmica de Meirama. Evidentemente está Cerceda principalmente, pero tamén está Carral, Laracha, Ordes ou Tordolla. O Goberno axudicará 408 megavatios de capacidade de acceso a futuras instalacións verdes tras o peche da antigua central de carbón de Naturgy que tiña en Meirama. O Ministerio de Transición Ecolóxica persigue promover a instalación de nova potencia renovable, así como unha maior capacidade de almacenamento que contribuya á integración de aquela no sistema eléctrico, optimizando o seu potencial con a xeración de beneficios medioambientais e sociais para a xeración de postos de traballo, que será crucial para a obtención da capacidade enerxética, tanto que casi un tercio dos puntos en Liza, en concreto 29, dependerán dese criterio da xeración de postos de traballo. Ademais, a comisión que se encargará da valoración dos proxectos presentados tamén terá en conta os empleos que o solicitante se compromete a crear para persoas traballadoras excedentes do peche da central térmica e das súas empresas auxiliares e aqueles que estean especialmente dirixidos a mulleres. Tamén terán peso as accións de formación e recualificación de profesionais que posibilite a promoción da zona. En calquera caso, na xornada de onte, o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, recibiu o delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, que repasou os principais investimentos do Estado que realiza no Concello e que vai a realizar no futuro, entre eles o de transición ecolóxica. O alcalde cercedense Juan Manuel Rodríguez destacou o compromiso do Goberno Central con Cerceda e repasou as súas principais aportacións no Concello, mencionando, por exemplo, o PERTE para a planta de hidróxeno verde, que supón unha inversión de 15 millóns de euros e os 3 millóns para axudas de proxectos empresariais que apoian iniciativas por valor de 16 millóns e xeran 60 empregos directos. Segundo o alcalde, o impacto público das políticas do Estado, sobre todo as relacionadas coa transición ecolóxica, serán fundamentais para o futuro desenrolo de Cerceda. Por a súa parte, tamén, en este caso, o delegado do Goberno insistiu en outras accións que tamén destacaría no noso concello. En este caso, fala das plantas fotovoltaicas no parque acuático, pero tamén Pedro Blanco, delegado, enumerou outras obras como a estación ferroviaria de Meirama ou a vía verde ata Santiago. Fixeron fincapé no compromiso de executivo coa transición enerxética. Precisamente, imos a escoitar cales foron as súas declaracións no día de onte. Estamos hoxe moi satisfeitos de recibir aquí ao delegado do Goberno, Pedro Blanco, nun día que eu creo que estamos vivindo un contraste de emocións, non? Por un lado, unha emoción moi negativa, como é o feito de que houve 5 víctimas en España de violencia machista na última fin de semana, e, por outro lado, emocións positivas tamén, coa victoria da selección española na Eurocopa do Fútbol, así como tamén coa saída á audiencia pública do concurso de conexión á subestación de Meirama, que é unha nova moi importante para Galicia e especialmente para Cerceda, e que pasa nun contexto pois xa de outras apostas importantes que se veñen facendo por parte do Goberno de España, como o PERTE para o proxecto de hidróxeno verde de Naturgy, Reganosa e Repsol, así como tamén as axudas que xa están neste momento consignadas para 4 proxectos no noso territorio por parte de empresas privadas que poden xerar en torno a uns 60 empregos adicionais. Estamos falando de máis de 3 millóns de euros de axudas para un contexto de proxectos de máis de 16 millóns de euros de inversión. A aposta pola transición ecolóxica enmárcase neso que tanto predicamos dentro do Concello sempre, que é o progreso e o equilibrio, que lóxicamente dá lugar para o beneficio privado, pero tamén dá marxe para os ingresos públicos, para o emprego, e sempre que se faga dentro do ámbito da sostenibilidade, e iso é o que se está facendo neste momento, tanto a nivel europeo como estatal, nós imos estar plenamente a favor, porque é un obxectivo irrenunciable para o noso Concello. A transición xusta é o marco do cal depende o noso futuro, e nese sentido imos ser sempre moi firmes. Despois, gustaríame poñer en valor, resaltar e agradecer o impacto público
das políticas tamén do Estado, non? Nese sentido, nós vimos de facer 6 sendas peonís con fondos do IDAE, o cal é algo moi a resaltar, ao igual que a rehabilitación do edificio público do Moucho, que se fixo con fondos do IDAE, así como a implantación de luminarias LED en toda a parroquia de Xasteda. Nese sentido, comezaremos en breve outra obra do 25000 tamén con fondos do IDAE, que é a senda pionil de Xermar a Ribasoutas, que saiu a contratación con un importe en torno a 700.000 euros, o cal marca a relevancia clara desa actuación, e temos tamén aprobada por parte da Transición Xusta unha inversión de 1.200.000 euros para placas fotovoltaicas no parque acuático que nos vai permitir autoconsumo e nos vai permitir quecer a auga das instalacións, o cal vai ser unha mellora moi trascendente para o futuro desta instalación. Mellora tamén sería que faga mellor tempo, pero estamos convencidos que se conseguirá. Aí é certo que dentro do ámbito público temos menos marxa de manobra. E despois a obra de 500.000 euros para o paseo fluvial de rehabilitación, mellora e incremento do propio itinerario dese paseo fluvial do río Cabancos, que é moi importante resaltar que, ademais de estar a carón do parque acuático, está a carón do Xardín Botánico e da Vía Verde, que é outra gran, digamos que outro gran recurso turístico da nosa zona, que nos permite contactar directamente, sin tránsito motorizado, sexa a nivel ciclista ou a nivel peonil, con Santiago de Compostela. Por lo tanto, nós moi agradecidos sempre a aposta que fai o Goberno co Concello de Cerceda. Lóxicamente, seguiremos demandando actuacións e seguiremos colaborando en todo aquilo que sexa necesario para fortalecer eses ámbitos que eu antes comentaba, os ámbitos do progreso, do equilibrio, do desenvolvemento de políticas públicas e do desenvolvemento, ao final, do territorio no marco da transición ecolóxica, que para nós, como antes dixen, é unha parte fundamental de cara ao horizonte. Moitas gracias, alcalde, pola recepción. En todo caso, como dicía o alcalde, creo que é un día de celebración a par de algún xeito de denuncia, como fixamos fai un momentiño, porque falamos que neste ano 2024 van 25 mulleres asasinadas. Por lo tanto, é algo que temos que, como decíamos abaixo, que temos que loitar. Dende logo, é algo que non é de recibo, que falemos de 1.271 mulleres xa asasinadas por a violencia machista, e, por lo tanto, temos que seguir insistindo e poniendo todos os medios para erradicar esta lacra social. Dito isto, a nosa visita a Cerceda hoxe era fundamentalmente por esas boas novas que acaba de enumerar o alcalde, en canto ás inversións reales que está facendo o Estado, o esforzo que está facendo o Estado para, de algún xeito, este Concello como un Concello de transición xusta, pois está a recibir do Goberno de España. Todos eses investimentos que o alcalde acaba de enumerar un por un e que suman 25 millóns de euros os que se levan investido fundamentalmente en este Concello. 25 millóns que van directamente a 3 eixes fundamentais, ainda que probablemente algún se me quede no bolsillo, pero falamos desa planta de hidróxeno verde que se está a diseñar e a levar a cabo. En segundo lugar, a mellora da estación do tren, que tamén se está a levar a cabo conxuntamente con outros concellos que tamén forman parte desta de transición. E, en terceiro lugar, esa Vía Verde esta Compostela que estamos a investir nela, porque efectivamente tamén é un foco fundamental para poñerlo en valor. Creo que é moi importante por de manifesto que, ademais, hoxe, tamén como el poñía reflexaba xa a información pública, esa nova nodo que é necesario para evacuar toda esta enerxía que se vai a xerar neste Concello de Cerceda, e, polo tanto, eu creo que en este sentido temos que decir que o Goberno de España está cumplindo ou está facendo os seus deberes. Por lo tanto, estamos ni máis ni menos que apoiando, primeiro, algo que é fundamental, que son estas políticas de transición verde, é dicir, cambiar esas políticas de generación de enerxía en donde as emisións de CO2 eran absolutamente imposibles de seguir mantendo cunha intención de manter o noso planeta. En segundo lugar, aqueles casos en donde se procedió a cerrar desas centrales de generadoras de enerxía que emitían CO2, pois trasladelo dun xeito adecuado para que nin se note, é dicir, en canto á industrialización das túas, nin en canto á empleabilidade, nin dende logo en canto a esa enerxía sustitutiva. E, en terceiro lugar, eu creo que é fundamental, é dicir, ver que os cartos están chegando.
Por lo tanto, estánse levando a cabo, estánse cumplindo hitos e os cartos están chegando para que todos estes novos proxectos que no verá Juan dun xeito pormenorizado, pois se fagan unha realidade. Frente a elo, temos que dicir que xa nos gustaría que, ou temos que pedir que a Xunta de Galicia axilice para convocar esos 111 millóns de euros que xestiona e dos cales a día de hoxe nin siquiera se adxudicou un solo euro. Por lo tanto, son cartos que foron transferidos no seu momento con esta finalidade e que é fundamental que se poña as pilas para que, de algún xeito, empece xa non só a convocatoria, senón tamén, neste caso, a adjudicalos, porque son cartos que teñen que entrar na economía real e, por lo tanto, facerse seguir xirando concellos ou comarcas como é o caso de Cerceda. Por lo tanto, moitas gracias, Juan, vamos a seguir traballando conxuntamente, vamos a seguir cumplindo hitos e vamos a conseguir que Cerceda siga sendo un punteiro, na produción industrial de Galicia, como pretendemos que o sexa. As verbas tanto do alcalde Juan Manuel Rodríguez como o delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco. Desde eso precisamente seguimos a falar, porque en Cerceda haberá este xoves unha charla informativa a cargo do Ministerio para a Transición Ecolóxica dirixida a empresas. O Ministerio para a Transición Ecolóxica ven traballando na financiación de proxectos para o desenvolvemento alternativo nas zonas de transición xusta afectadas polo peche de centrais térmicas como é Cerceda. O Instituto de Transición Xusta, a través da súa xente en Galicia, Nuria Álvarez Llanas, ten interés en reunirse coas empresas de Cerceda para informarlles sobre o financiamento e a idoneidade desta liña de axudas. A charla terá lugar este xoves, día 18, ás 10 da mañán no Viveiro de Empresas de Cerceda. É imprescindible anotarse previamente, antes do martes 16, é dicir, en este caso, hoxe sería o último día. Poden anotarse no teléfono 881-981-553 ou no correo electrónico viecerceda@gmail.com. Por outra parte, quedan 2 quendas aínda para aqueles que queiran disfrutar do campamento de verán para a conciliación da vida familiar e laboral. O Concello de Cerceda organizou este ano unha vez máis o campamento de verán para rapaces ao longo desta época estival, dirixido a nenos escolarizados de ata 14 anos e que ten lugar de luns a venres de 9 a 2 en un horario ampliado tamén se o desexan de 8 a 3. O campamento se desenvolve na Polideportiva Municipal e no Centro Cívico, aínda que farán saídas como, por exemplo, o Parque Acuático. As inscripcións poden facela na planta baixa do Concello ou por sede electrónica. Se ofertan 4 quendas de 15 días cada unha. Actualmente xa só quedan 2. A terceira quenda do 23 de xullo ao 6 de agosto e a cuarta quenda do 7 de agosto ao 21 de agosto. O precio por quenda é de 50 euros, no horario normal, e se quere horario ampliado, 70 euros. O segundo irmán pagaría 30 euros por quenda. Lembren que incluye o almorzo no horario ampliado e no resto tamén incluye a merenda. Tamén lle recordamos que abriu de novo o programa de turismo do Inserso. Abriu o plazo para novas solicitudes no turismo do Inserso. Aquelas persoas que xa o solicitaran noutros anos non ten que solicitala, xa lle chega a documentación a casa, e todos aqueles novas incorporacións ao turismo do Inserso que sepa que teñen aberto o plazo ata o 22 de xullo para poder anotarse. Se queren ter axuda, tamén poden facelo a través dos servicios sociais no 981 68 60 68. Lembren que teñen que ser pensionistas para poder tener acceso a esta turismo do Inserso. Tamén lle recordamos que do 26 ao 31 deste mes de xullo se pode pasar a ITV de maquinaria agrícola na Silva. No campo da Feira da Silva estará ali a unidade móvil de inspección técnica de maquinaria agrícola pola mañán e pola tarde do 26 ao 31 deste mes de xullo. Se queren pedir cita previa, poden chamar ao 902 30 90 00 ou na súa web www.sicitv.com. Por último, falámoslle xa o programa de benestar en balnearios da Xunta, porque mañán, día 17, é o último día para anotarse ou para inscribirse no programa de balnearios da Xunta de Galicia, que ofrece estadías en 15 establecementos en Galicia.
En calquera caso, este programa de Benestar e Balnearios está destinado a persoas maiores de 60 anos. Se ofertan estadías de 10 días en régimen de pensión completa en 15 estabelecementos de toda Galicia. Si alguén quere suscribir ou anotarse, ata o día 17, mañán sería o último día. Poden facelo na web da Xunta de Galicia, www.xunta.gal, ou que lle axuden a tramitalo nos servicios sociais de Cerceda, na terceira planta do Concello, ou poden pedir cita no 981 68 60 68. Mañá mércores Galicia se atopa nunha xornada de situación atmosférica moi indefinida, aínda que con predominio das altas presións. Comenzaremos a xornada con néboas en puntos do interior e ceus pouco despexados ou despexados en toda Galicia. Decir que pode haber brétemas costeiras no litoral, especialmente na zona ártabra. Serán máis probables na segunda mitad do día. As temperaturas mínimas continuarán sin cambios, mentras que as máximas experimentarán un lixeiro ascenso. Os ventos soprarán frouxos de dirección variable en xeral. Así rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos. Saúdos na radio, donde está Tomás Ramos, na televisión está Manuel Eirís, na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.